Veciñas de Maceda, perdonai por o retraso no comenzo, pero aí na calle onde vivo Antonio e a Isabel debían ya estar deixando un paquete ao fillo, había unha furgoneta atascada e chegaba o atasco hacia os gitanos. Entón non invido, vale? Por iso que vos pido disculpas, que non se daba pasado. Entón nada, viñamos por aí, vamos comentar. Levo un día malísimo, pero malísimo, malísimo, malísimo. Mira, estábamos atascados aí e dixenlle ao chofer: vamos da volta, vamos por a Costa do Sol. E díxeme: por a Costa do Sol nin se che ocurra, que ás 11 da mañá está para arriba, ás 11:30 está para baixo, ás 12 está cerrada, a 1 só podes subir, a 1:15 só podes baixar. Entón dixo que xo era de riesgo e non me quixo levar por aí. Imaginai, non Pero bueno, e non lle dixen que o domingo á tarde na Costa do Sol cruceime dúas ambulancias que as luces postas, unha subía e a outra baixaba, a ver pa onde iba. Pero bueno, así por vai todo. Contovos que chego tarde porque fun a Baños de Molgas. Logo contareivos que fun facer a Baños de Molgas porque é un proxecto do futuro de Maceda, chámase 2050. Po 2050 contovos a que fun facer a Baños de Molgas. A mañá, é que xa empecé mal o día tamén. A mañá estuve esperando o autobús para ir a Orense. Non encontrei de onde sale. Non encontrei de onde sale. Senteime nas plazas. En cada plaza paguei un peaje de 10 euros, porque todas son de café. Olvidaizos. Entón, claro, senteime nunha plaza, 1 euro, ponlle algo ese, ponlle algo outro, xa iban 7 euros de autobús que non viña. Dixe, equivoqueime. Viñen para outra plaza, outro hora e media ali, outros 10 euros. Cando parecía que non iba a peor, vexo pasar un autobús e digo, ali vai! E viñen rápido pesta. Esta foi má máis cara, 12,50. Bueno, a todo eso, seguíamos atascados, intentando subir por a Costa do Sol, metíamos o morro de coche, mirábamos se viña alguén, subía un para atrás. Volvíamos a meter, baixaba outro, para atrás. E digo, llevamos por a Avenida dos Milagros. Digo, que había tal tráfico, pensei que era a novena, e iban ao Eroski. Pensando que era a novena, iban ao Eroski. Que mau de coches, Dios mío, que mau de coches. E así vos foi. Tamén, bueno, ahora vou vos dar unha boa noticia, que nos deron ao noso querido pueblo, deronnos varios premios internacionales. O primeiro foi a primeira ruta de senderismo urbana de España. Tuvemos carril de senderismo sin salir do pueblo, dun lado e do outro. Tamén valía por do club ciclista por mountain bike, porque tamén se podía andar en mountain bike. E se se querían embulleirar, podíanse por como pingos, de arriba a baixo. E deronnos un premio, xa publicaremos. Despois tamén, a xente que se enfadaba, dicirvos
que toda a area que recollemos estes días de choiva para baixo, estamos facendo unha playa abaixo na piscina. Solo nos falta que veña a sal para botar de agua, temos playa, xa vos avisaremos. Está quedando preciosa. Está quedando preciosa. Bueno, vou vos contar o que fun facer a Baños de Molgas. No proxecto de Maceda 2050 estuve falando co alcalde de Molgas e dixenlle, mira, por moito que te poñas tonto, vamos fusionarvos con Baños de Molgas, vas de ser un barrio bo noso. Dixe, vas de ser un barrio bo de Maceda, pero un barrio. E díxome, pero si nós temos máis que a vos. E dixenlle, lo vos que tedes? Dixo, temos o Santuario dos Milagros. Dixo, Santuario dos Milagros. Dixo, pero Paco queredes para 9 días ao ano, en setiembre, que non nos han máis. Despois tamén nos dixeron, sí, hombre, temos augas termales, que veñen sendo augas quentes. E dixémoslle, nos en Maceda temos che calentador eléctrico e de butano. Despois tamén machacou, temos estación de tren, dixen eu, pa xente que vos lo colle. Total, que temos medio convencido para 2050 fusionarnos con Baños de Molgas. Vamos facer un barrio bo. Vamos a ampliar a urbanización multicolor que temos no fondo, Policos de Fadesa, e vai chegar casi a Molgas. Entón vai ser o momento de collelos para nós, vale? É un pouco máis o que vos podo decir así a grosso modo do que vai ser Maceda 2050. Se vos fixastes algún dos veciños, comenzamos as obras xa sin letreiro, e donde era a gasolinera da Josefa, xa puxemos unha barandilla que iso é a entrada do metro, que vamos ter metro. Xa non sei se pudestes ver algún, temos a entrada do metro ali. Moi bonita está quedando tamén, E bueno, que vos poda seguir lendo para Maceda 2050 pouco máis. Entonces, se vos parece ben, vou vos desexar unhas felices festas a todos, que comades, que bebades, que vos divirtades, e que viva Maceda e vivan as festas de Maceda! E agora vou vos pasar que a miña sustituta, que é de seguridade, porque non teño moita xente que dela pois hai un disparo como presidente americano, algo deixo ela, vale? Muchísimas gracias a todos. Boas noites a todos, veciños e veciñas, moitísimas gracias por estar aquí hoxe comezando as nosas festas das neves. Moitísimas gracias a que sí que é a miña doble. Quero recalcar eso, a de seguridade, un aplauso moi forte para a segunda alcaldesa. Vemos trasgos seriáneos, estritos das nevoadas veigas, corvos, íntegas e meigas, feitizos das menciñeiras, pobres cañotas furadas, fogardos vermes e alimañas, lume das santas compañas. Mal de ollo, negros meigallos, cheiro dos mortos, tronos e raios, ouveo do cam, pregón da morte, fuciño do sátero e pé de coello. E calor a lingua da muller casada cun home vello. Averno de Satán e Belcebú, lume dos cadáveres ardentes, corpos mutilados dos indecentes, peidos dos infernais pus, muxido da mar embravestida, barriga inútil da muller solteira, falgar dos gatos que andan a xaneira, vedella porca da cabra malparida. Con este fol levantarei as chamas deste lume que asemella ao do inferno, e fuxirán as meigas a caballo das súas escobas, índose bañar na praia das areas gordas. Oíde, oíde os ruxidos que dan as que non poden deixar de queimarse no hogar dente, quedando así purificadas.
E cando esta brebaxe baixe polas nosas gorxas, quedaremos libres dos males da nosa alma e de todo embrexamento. Forzas do ar, terra, mar e lume, a vos fago esta chamada. Si é verdade que tedes máis poder que humana xente, e aquí e agora, facede que os espíritos dos amigos que están fora participen con nós desta queimada. Palmas, rico, palmas, hey, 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 hey. Con la garganta llena de arena y con el odio, el orgullo y la pena, así no puedo sentirme libre como el alcohol, porque el que canta su vida llena, ven y cantemos el tiempo que queda, seamos libres como el principio de una canción. No quiero guerra ni sed de venganza, que no me muere, que perdona avanza. Le pido al cielo que pueda reírme de ser como soy, como una potra salvaje que en el oleaje no pierda el sentido. No quiero ni andar ni las manos así, así, moviendo la cintura, así, así, yo no puedo soltarte sin abrir una herida. Puedo quererte, pero no de quererte, porque un amor tan fuerte como tú no se olvida. Quisiera que esta noche no se acabe, quisiera que tus besos se me graben. Si no te vuelvo a ver otra vez, quiero comerte otra vez uno que nunca te olvidaré. Quisiera que esta noche, quisiera que esta noche, si no te vuelvo a ver otra vez, voy a comerte otra vez uno que nunca te olvidaré. ¡Y así le diga! You've been moving, put your drinks up. It's getting ill, it's getting sick on the floor. We never quit, we never rest on the floor. It's going when we come and die on the floor. We're sailing, we're London to Ibiza, we're straight to LA, New York. Dance the night away, if you like it, stay up on the floor. Dance the night away, grab some money, drink